Hola, para todas as persoas que me estades dicindo que queredes participar no crowdfunding pero que non sabedes como vai, que non vos enterades ben, para ti é esta explicación. Ben, entramos no enlace, abrirase a páxina, o fallado das papoulas, e molo poñer en galego, que para iso está. Aí estamos. Vemos que aquí hai un vídeo que podedes ver se queredes, pues ver un pouco a presentación. Aquí aparecen as recompensas. Agora volveremos a elas, pero se seguimos dando, podemos ver a descripción do proxecto. Conto aquí un pouco pois de que vai este fallado das papoulas. Aí tendes unha ilustración maravillosa, outra máis, que a papoula de arriba tamén era de Cabaliño do Demo, de Paula Pereira. Aquí esta muller botando lume pola boca que me rechifla. E logo, quen somos? Pois son eu, a que xestiona todo isto, a que o escribe. Esa foto bonita de Marcelo Santos. Acompáñame Martiño como diseñador, maquetador, e animador e moitas cousas máis, compañeiro. E Paula Pereira, máis coñecida como Cabaliño do Demo, que é a responsable das ilustracións. Aquí tendes outro vídeo tamén de por que ler esta peza. Outro... Subimos para arriba. Ben, volvemos. Aquí ten por primeira vez a opción de facer unha achega sin recompensa. Pois se queres donar 1 euro, 2 euros ou 100, os que queiras, podes ir ali. E se subimos, pois se estou no móvil, teño que ir dándolle cara ao lado. Se estiveras no ordenador, pois sería de arriba a baixo, pero polo lado dereito da pantalla. No móvil vamos pasando cara ao lado, de dereita a esquerda, e vamos vendo as distintas recompensas que hai, pois desde a máis básica, que é o libro asinado, a máis completa, pois que é a obra completa, ou incluso para entidades, para poder ter unha presentación. Escollemos esta, que ten esta ilustración que tanto me gusta. Vaiche pedir que te rexistres ou que inicies sesión. Por exemplo, se tes Facebook nese dispositivo, pois aparece a opción de entrar con Facebook, e xa lle das desde aí miradiña a continuar como vaya, e xa me entra directamente cas claves de Facebook. Iso non significa que Berkami vaya a ver o teu Facebook, Mira, aquí tes opcións se vives de algún punto de Europa que non sexa España, ou se vives nas Canarias, ou ter un exemplar extra. Os exemplares extras son de 18 euros, e logo tes tamén pois, poder facer algunha achega máis. Escollín a opción que quero, e entón aquí apareceche pois, as distintas maneiras de pago, con tarxeta, con Bizum ou con Google Pay. Eu vou a dar con Bizum, a pagar con Bizum. Entón aquí vache poñer que poñas o número de teléfono en donde tes o Bizum, e logo xa te derivaría pois, a túa aplicación da banca móvil. Que parei aí o proceso porque logo xa cada quen fai o pago como quere, pero ti dirásme, que pasa se non teño Bizum? Pero mellor se tes tarxeta, pois podes facelo donde pon número de tarxeta ou número de conta, poñeríalo ali. É importante que saibas que Berkami traballa con unha plataforma de pago seguro, é dicir, os teus cartos non se van a ir a ningún lugar extraño, vainos a ter Berkami. Se se consigue o proxecto, vamos a dar a min, e se ti necesitas factura do que mercaches, pois só tes que, cando mandemos o formulario para cubrir os datos, pidesma e será che enviada. E que outra cosa te iba a decir, e se non se consigue, Berkami vai a devolver os cartos do mesmo xeito. Se o fixeches por Bizum, pois recibirás un Bizum de Berkami devolvendo o que ti invertiches. Se o fixeches polo número de conta, pois tamén recibirás unha transferencia. E non hai, ou polo menos que eu saiba, non houbo nunca ningún problema con esta plataforma, por iso tamén é o motivo de facelo aí. Se aínda con esta explicación
Non che quedou claro, tes dúbidas, sinteste insegura ou hai algo que non che acaba de encaixar ou de entender, escríbeme, chámame, axúdoche no que necesites. Moitas grazas, apertas.